Para realizar o ensaio empregamos un tubo cheo de auga, o cal contiña unha pala no seu interior. A cal permitía simular as ondas mariñas nunha escala de 1,25. A tecnoloxía OWC aproveita a chegada das olas mariñas para mover a masa de aire que se atopa no interior. O cal sae por causa da presión por un orificio superior da instalación e fai xirar a turbina que se acopla a un xenerador para producir enerxía eléctrica.